A Dega Condado de Sequeiras, en colaboración co Concello, ofrecerá esta fin de semana un xantar de Nadal para aquelas persoas que non teñan a compañía familiar que moitos votan en falta durante estas datas. Queremos desde o Concello agradecer enormemente a, a Condado de Sequeiras que fai pois, pues, xa como, como mínimo dous meses que, nos, que se puxe en contacto con nós para establecer unha medida que, digamos, pioneira E é que esta bodega pois, quere acercarse ao Concello de Chantada e establecer pois, unha comida de Navidade que concretamente o 22 ás 2 da tarde para que as persoas de Chantada pois, que de alguna maneira pois, non... Mm, sufriron eh, o falecemento de algún ser querido poden ser neste caso pois, parece que é un bon ramillete de viudas que van a acudir a esta comida outra xente que pues, non está moi eh, amparada por o ámbito familiar eh, bueno, dunha maneira eh, persoas que de algún xeito teñen a oportunidade de acercarse a esta bodega para coñecela, para saber como se elaboran os viños para disfrutar de un ágape ao mediodía Unha iniciativa que o alcalde espera que serva de precedente Pero o que quixera decir con esta boa iniciativa que nos pode servir de exemplo para anos vindeiros. E ainda que a situación económica é a que, pero bueno, pues, na medida do posible, entre certos recursos de servicios sociais, aportacións a mellor de outras administracións, ou de empresas, como neste caso o Condado de Sequeiras, pois pues en anos vinteiros o mellor somos capaces de ampliar este número de persoas e se si non, se, si non é ali, pois pues podría ser en outros sitios pero co patrocinio pois, pues, de Condado de Sequeiras e de outras empresas eh, digamos do, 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 do núcleo e de, Concello de Chantada Por cuestións de aforo, as persoas beneficiarias deste xantar serán 33. Tamén están convidados a maiores o alcalde, a Concellera de Servizos Sociais e a Asistente Social. Segundo aseguran, non foi doado facer a selección. Fixemos un plan, en plan discreto a través de asociación o enjambre, a través de a, asistente social para que as persoas que están que, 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 recollen alimentos cada X tempo por parte da Cruz Rosa e por outras persoas que incluso poden estar vinculadas ao centro de día e a estes servicios eh, digamos, sociais que ten o Concello. José Alonso, explícanos más en detalle cómo surgió esta iniciativa. El motivo principal, pues, es eh, que en los tiempos de crisis, eh, tanto económica como social, que a lo mejor la cosa eh, puede ir derivando, pues nos encanta en principio colaborar un poquito, un granito de arena, a través del concello de Santada y de la colaboración de, del señor alcalde y la concejera de Bienestar Social. Pues un poquito de colaboración de cara pues a ese mínimo grupo de personas que vamos a, a estar el sábado, en principio, en, en la comida de Navidad. Bueno, pues para, para mostrar nuestro claro, eh, nuestra clara inclinación hacia ese motivo navideño, eh, ese espíritu que hay que potenciar. ¿eh? Esa es un poco la idea, pero vamos, eh, sobre todo pensando que para el Concilio de Chantada pues é eh, es muy poco lo que vamos a hacer, pero bueno, modestamente haremos lo que podamos. Y con afán, como ha dicho el señor alcalde, de años venideros, pues posiblemente seguir colaborando. E deste xeito, 33 persoas disfrutarán o sábado dun xantar de Nadal. Xa ven que a protagonista nos informativos esta semana está a ser, sen dúbida, a solidariedade.